Sanidade facilita o acceso aos servizos de videoconsulta coa posta en marcha da aplicación Sergas Móvil. A nova aplicación integrará dun xeito transversal e inclusivo o conxunto de plataformas dixitais do Sergas, garantindo un acceso de calidade a todos os seus servizos. O Servizo Galego de Saúde vén de presentar a nova aplicación Sergas Móvil, coa que facilitará o acceso aos servizos de videoconsulta na Sanidade Pública Galega. O secretario xeral técnico da Consellería de Sanidade, Alberto Fuentes, e o subdirector xeral de Sistemas e Tecnoloxías da Información, Benigno Rosón, presentaron esta mañá en rolda de prensa o lanzamento da nova plataforma Sergas Móvil, mediante a que se integrarán todos os servizos dixitais do Sergas dentro da mesma aplicación. Entre as súas novidades, incorpórase a posibilidade de acceder dende o propio aplicativo aos servizos de videoconsulta con facultativos de atención primaria ou hospitalaria, sendo estes profesionais os encargados de prescribir ditas consultas. A nova aplicación deseñada polo Sergas tamén ofrece a posibilidade de empregar a tarxeta sanitaria virtual. Así, as persoas que descarguen Sergas Móvil non terán que levar consigo a tarxeta sanitaria física, pois todos os seus datos tamén ficarán almacenados no seu dispositivo móvil. Se o médico determina que ten que examinar a un paciente persoalmente, obviamente se lle dará unha cita presencial. Cales son os servizos que nos ofrece esta nova aplicación, estas novas utilidades no Sergas Móvil? Pois a tarxeta sanitaria no móvil, a consulta de cita, a obtención de cita a través do móvil, a videoconsulta, a localización no mapa dos centros de saúde e centros hospitalarios, a historia clínica, a consulta de probas diagnósticas, vacinas, etc., a consulta da medicación activa do paciente e tamén dos nosos maiores, se así o solicitamos, logo poñeremos un exemplo desto. O Sergas estáse a modernizar e isto reflicte que nos orzamentos da Consellería de Sanidade para este ano 2021 contamos cunha importante partida orzamentaria de máis de 18 millóns de euros destinada á renovación dos equipamentos informáticos. Mediante esta nova aplicación, os seus usuarios poderán acceder dun xeito áxil e rápido aos diferentes trámites que precisen realizar, como pode ser a xestión das citas médicas, localizar o itinerario máis curto para chegar ao seu centro de saúde, o emprazamento da súa consulta dentro do centro sanitario, solicitar a súa quenda dende o móvil sen achegarse a ningún mostrador ou ser atendido na propia casa por medio dunha videoconsulta, cando non se xa precisa atención presencial. Coa optimización da aplicación dixital do Sergas, un único usuario poderá facer as xestións médicas de varios pacientes conectándose dende o seu smartphone, co que se evita ter que inserir novamente os contrasinais para cada trámite. Y empezábamos viendo en el vídeo la posibilidad que tiene esta herramienta de ver todas tus citas y gestionar todas tus citas, bien sea en el ámbito de primaria o en el ámbito de especializada. Si podéis ver bien aquí, yo estoy validado, he podido acceder a mis citas y ahora lo explicaré también, mi validación es con nivel alto. La aplicación te deja acceder en dos niveles, uno medio y uno alto. El medio es más accesible, el alto necesitas tener un certificado que se puede conseguir en la Xunta, pero que la ventaja que tiene es que te da acceso a información clínica. Después lo veremos que incluso podemos consultar con la historia clínica, imágenes o entrar en la herramienta de teleseguimiento. Sin embargo, con una validación más débil, podemos entrar en los servicios más administrativos de consultar una cita o hacer una videoconferencia. ¿Vale? A aplicación está xa disponible nas plataformas Google Play e App Store.